Buenas tardes a todos y a todas. Me alegra presentar hoy los lunes del Ateneo a un gran ceramista gallego, concretamente de Vigo, Miguel Vázquez, a la vez que traer a este foro, creo que por primera vez, una importante actividad artística que está presente en la sociedad desde que el hombre descubrió lo que podía hacer con la arcilla y, sobre todo, cómo podía perpetuarla con el fuego. Primero, con una función utilitaria, recipientes como contenedores de comida o bebida, que poco a poco va creando un diseño que ha perdurado en muchos casos hasta nuestros días y de lo que Galicia es una prueba con el gran número de olerías tradicionales diseminadas por todo nuestro territorio y de las cuales algunas se han mantenido activas hasta hoy, otras han tenido que cerrar y otras han evolucionado ampliando sus funciones. El arte cerámico popular, que no va a ser exactamente el objeto de esta conferencia, pero bueno, fue muy importante a través del tiempo, pero en nuestro país se le minusvaloró a partir de la Guerra Civil, quizá por el anonimato del trabajo popular, hasta la transición en que lo recuperaron libros como los de Artigas y como los de Natacha Seseña. A lo largo de la historia cerámica aparecieron muchas otras funciones que creo que nos explicará el conferenciante. Miguel Vázquez ha tenido hasta ahora la doble faceta de escultor cerámico y también profesor. Desde 1986, en el Obradoiro de Cerámica de la Escuela Municipal de Artes y Oficios de Vigo, de la que se acaba de jubilar. Dejó su carrera de biología para dedicarse a la cerámica, comenzando su formación precisamente en la Escuela Maestro Mateo de Santiago, para seguir formándose en el Laboratorio de Formas de Sargadelos, en la Escuela de la Bisbal y en el Taller de Faenza en Italia. Es miembro de la Academia Internacional de Cerámica de Ginebra desde el 2000. Como ceramista, ha buscado siempre encontrar su propio lenguaje narrativo porque, como él dice, necesita la cerámica para disfrutar y para existir. En su trabajo no se limita a un solo material, la arcilla o el caolín, por ejemplo, sino que los elige en función de su objeto creativo. Además, su personalidad crítica le ha convertido en investigador, lo que le ha llevado a incluir en sus esculturas materiales como el plomo, el hierro, el alambre, el vidrio. Tampoco se limita en su actividad creativa solo a la escultura, sino que para él también es muy importante la cerámica de autor para uso cotidiano, que pone en relación el continente, el contenido y su función. Aprovecha además los numerosos caminos que se abren para la cerámica en nuestros días, como la ilustración, la joyería, el cómic, etc. Se encuentra con la cerámica japonesa en sus estancias en ese país, que le resultó muy revelador y creo que se ha convertido en un difusor de la técnica japonesa del raku, que proviene del siglo XVI para fabricar piezas de la ceremonia del té. En una de sus primeras exposiciones fue en Santiago, precisamente en la Sala Sargadelos, y a partir de ahí se han ido sucediendo numerosas exposiciones en distintos lugares de España, Japón, Suiza, París, Suecia y, por supuesto, en muchos lugares de Galicia. A todo ello hay que añadir los numerosos premios que ha ido consiguiendo a lo largo de su trayectoria, también en España como en el extranjero. Sus obras están presentes en numerosos lugares, la Fundación Artigas, diputaciones y bancos gallegos, así como en el extranjero, como en la Academia de Cerámica de Ginebra, y museos de Holanda, Japón y París. Miguel Vázquez destaca y se acuerda siempre de su amistad con Elena Colmeiro, que la conoció precisamente en la Casa de la Parra en 1987, por su forma de afrontar el hecho creativo con una gran honradez. Y no puedo dejar mencionar su amistad, que me acabo de enterar que no es exactamente amistad, sino conocimiento, con el recientemente fallecido escritor Domingo Villar,
que en su obra El último barco desarrolla la trama de la novela en el Obradoiro de Cerámica de la Escuela Municipal de Artes y Oficios de Vigo, en el que estaba el profesor Miguel Vázquez, con el que convivió durante ese periodo, trasladándose mutuamente las cosas que Domingo Villar le preguntaba. Y sin más, le paso la palabra al conferenciante. Gracias, Carmen, por tu presentación y gracias al Ateneo por haberme invitado para contaros algo sobre la cerámica. La narración que os voy a hacer de la cerámica, el diseño a función, bueno, tamén pedir un pouco de disculpas porque o meu galego non é tan bo como xa me gustara, pero penso que é mellor falar un pouco mal o galego que non falalo. Entón, vos decía que a cerámica, o relato que os vou a contar sobre cerámica, diseño e función é un relato un tanto sui generis. Decidín escomenzalo no século XIX, porque nese século foi onde se sucede o tránsito entre o que se chamaba cerámica de obradoiro, cerámica de alfar, de oleiro, ca cerámica que se denominou de estudio ou de autor. En concreto, esta, non sei se se ve, porque eu aquí non me vexo tan ben. Empezamos con esta familia chamada os Martin Brothers, non? Que é unha familia que representa fidedignamente ese tránsito entre a cerámica de alfareira e a cerámica de autor. Os inicios dos Martin Brothers son un inicio humilde, pero que xa está dotado de certo academicismo. Me refiro a que algún dos 4 irmáns, Walter, Wallace, Richard e Edwin, recibiron formación académica, xa fora de dibuxo ou de modelado. Cada un deles dedicouse dentro do obradoiro a unha función determinada. A vida non lle foi nada fácil, nin nos comenzos, hai escritos que din que facían unha ou dúas cocións ao ano porque non tiñan diñeiro para máis. Digamos que teñen 3 liñas de traballo. Unha representa unha liña de traballo útil, sarras, cuncas, platos, modelado, o sea, vedes que un irmán a roda torneaba unha peza e o outro a manipulaba, ¿no? Con esa, digamos, faciana grotesca que lle imprimían as súas pezas a sorna que tiñan utilizando como material o grés, ¿no? En concreto, unha técnica de grés que se conoce como grés a sal, que consiste en tirar cloruro sódico durante a cocción do forno para que as pezas se vidrien e teñen unha superficie que conocemos como en cerámica como pel de laranxa, porque ten unhos bultiños. Outra línea de traballo, dentro de esa expresividad cómica grotesca que les imprimen as pezas, son os que se coneceron como Wally Birds, ¿no? Eran tarros que contiñan tabaco, ¿no? Para que os hagades unha idea, aínda que su existencia foi bastante humilde, no ano 2019 pagouse por un deles 36.000 euros, ¿no? E penso que a cotización hoxe en día está moitísimo máis alta. Outra liña de traballo era os objetos, digamos, decorativos, con algunhas técnicas novedosas, como a que ten este xarrón, que é unha técnica que conocemos como reservas a cera. Aplicábase cera de abella en algunhas partes das pezas, e esa cera despois queimábase no forno,
e deixaba esas calvas con ese estampado tan contemporáneo para o século XIX. Non? Digamos que vou a falar de movimentos ou persoaxes que se solapan no tempo. Non? Ao mesmo tempo estaban os tan reivindicados hoxe en día Arts and Crafts. Non? Era un movimento que intentaba revalorizar os oficios que les chamaban medievais, que os chamaríamos artesáns, en contra de a incipiente revolución industrial da época. O integraban persoaxes poliédricos ou renacentistas baixo os escritos de John Ruskin, que era un ensayista, era o, digamos, o ideólogo. Traballaban tamén codo a codo con outra corrente da pintura chamada prerrafaelistas. En concreto, digamos, o alma mater do grupo foi William Morris. Non? Os motivos que utilizaban eran motivos naturalistas e tamén hacían referencia ás lendas medievais, o que se chamaban lendas artúricas. Non? William Morris, que foi un persoaxe que falaba antes poliédrico, era escritor, era impresor, diseñaba mobles e tamén participou na formación do Partido Laborista Británico, moi preocupado polos movimentos sociales da época. Estos diseños que os enseño del son diseños de revestimiento cerámico, digamos que son os que empezan a darlle unha importancia especial ao revestimento cerámico que despois os modernistas levarían a cotas superiores. En concreto, esta peza, que ten para mí un significado especial, porque fai anos, asistindo a unha bienal en Venecia, pois en o pabellón inglés, en medio de propostas chamadas instalativas, conceptuais, pois matopo esta preciosa peza de William Morris que me dá a entender la validez de os traballos desta persona despois de tantos anos, non? E a presencia hoxe en día dentro do arte a nivel anglosajón. Pero se hai un personaje dentro dos Arts and Crafts propiamente cerámico, este é William de Morgan, e era propiamente máis ceramista, non? Aunque xa os decía que todos facían un pouco de todo. William de Morgan era un estudioso das cubertas cerámicas, en concreto dos reflejos metálicos de hispanoárabes, como vedes en esta peza que os presento. Sigue sendo os mesmos motivos naturalistas, un pouco con un certo horror vacuum, tamén teñen que, digamos, cubrir todas as pezas, e tamén fixo algúns diseños moi interesantes de azulexo metálico, de azulexo cerámico. Fai unhos anos, non sei se a vistes, pero foi unha delicia ver a primeira exposición dos Arts and Crafts en España, en concreto unha exposición que se chamou William Morris e os seus amigos na Fundación Juan Mars de Madrid. Non? Tuvimos a oportunidade de ver todas estas pezas que conocíamos, ver este trazo tan suelto, tan inteligente, que provoca esa profundidad dependendo do depósito da pincelada. William de Morgan, 10 anos antes de morrer, deixa a cerámica completamente e dedicase á escritura. E conseguiu gran sona coas súas novelas, cosa que non había conquerido coas súas cerámicas. Estaba casado con unha pintora prerrafaelista chamada Evelyn Pickering. Solapándose a este movimento Arts and Crafts, chegamos a Art Nouveau, o que nos chamamos modernismo. Os modernistas o que hacen é recoller os postulados de os Arts and Crafts,
pero xa non teñen esa loita que tiñan eles co tema de reivindicación de os oficios artesanos, os oficios medievais, sino se centran nun mundo máis bucólico, siguen con cos motivos naturalistas, con algúns guiños eróticos. Digamos que este sería unha peza clásica desnuda, de loza, de dos modernistas. Pero en este apartado non vou a falar, vou a remitirme por donde empecéi, a esa cerámica de autor, a esa cerámica de estudio. Nos atopamos con un taller de Ernest Chaplet, que foi un home que traballou na factoría Sèvres durante 30 anos, hasta que o matrimonio Haviland, matrimonio adinerado da época, lle monta o seu primer obradoiro. É unha persona preocupada pola forma, influenciada por Oriente, no que aquela época chamábase japonismo, gran investigador das cubertas. Digamos, os que conocedes un pouco o tema, cando falo de cubertas me refiro a esmaltes, engobes, ao que cubre unha peza cerámica, non? En Francia existe unha gran tradición. A tradición non empeza con Ernest Chaplet, ni con o sucesor, sino xa Bernard Palasí, no século XVI, había empezado xa esa tradición de investigación. Vemos en esta peza, totalmente influenciada por o mundo xaponés, o roso de cobre da parte reducida na atmósfera, nos fornos facemos atmósferas, as partes verdes son partes non reducidas, e de unha gran beleza. Esta peza, por exemplo, podía ser de Antonte, non? Esa formal, con ese pequeno antropomorfismo, esa pel tan sumamente rica. Este home, podemos decir que hubo persoaxes moi conocidos como Gauguin ou Rodin, que empezaron a conocer e a traballar na cerámica no seu obradoiro. E non tuvo moita sorte o pobre, porque pouco a pouco foise quedando cego. E non pudo soportarlo e acabou suicidándose. O seu taller foi mercado por outro persoaxe importante da mesma época, modernista, chamado Auguste Delarche. Auguste Delarche continúa o proceso de investigación, de cuberta, forma que había empezado anteriormente. A él cábese reseñar porque unha das primeiras personas, polo menos que este escrito, que se dedica a incorporar o defecto como efecto. Digamos que as cocións, como podedes saber, eran de leña, eran unhas cocións complicadas e o defecto estaba á orden do día. Nos pasamos ao mundo oriental, en Xapón, hai unha estantería que parecen de pezas defectuosas, pero non, son as mellores, non? Porque cando o efecto lle das a categoría, o defecto lle das a categoría de efecto, é realmente sublime, non? Este persoaxe traduzo isto ao mundo occidental. Xa na última época de a súa vida, retírase ao interior de Francia, a Beauvais, donde hai leña, donde poder facer cociones con tranquilidade, non como centro de París, auga e boas terras, non? E xa sin asistente se dedícase a facer todo o proceso cerámico, o que supón diseñar a peza, facer o volumen, vestilo e despois cocelo. E aparte destos dous persoaxes con atelieres de autor, o modernismo chega a nós por a relación da cerámica ca arquitectura, que veremos despois outra pincelada.
Investigaron moito, por exemplo, este precioso deseño de azulejo é o que se chama entubado de cuenca ou darista. Se chama entubado porque esas liñas, non, que fan unha especie de muriños, son as que fan unha cuenca onde o depósito da cuberta se concentra máis ou menos generando todas as calidades e intensidades e evolución do cromatismo, non? Outro, digamos, acerto foi volver ao mundo árabe e coller unha técnica que se chama corda seca, e introducila nos seus diseños como este que vemos. Tamén investigaron o tema das plantillas, dos stencil, non? Entonces vedes aquí como se nota claramente que hai unha plantilla porque a pincelada está un pouco dada daquela maneira. Esa peza forma parte deste zócalo, non? Que é moi típico das estancias modernistas. Nós, por exemplo, son de Vigo, a mellor en Santiago tamén o hai, pero non o sei. En Vigo tiñamos unha relación con este modo de facer modernista e en relación ca publicidade. Digamos que estes dous murales que os poño estaban na calle Colón, na entrada dos talleres de Faro de Vigo. Nos talleres de Faro de Vigo, ali había un túnel por donde entraban os camións, coas resmas de papel. Entón, había un taboleiro, un encerao, donde escribían as noticias a tiza antes de ser publicadas. Quer decir que por ali pasaba moita xente a enterarse do que pasaba, ¿no? Entonces decidiron cubrir todo ese túnel con una serie de murais, ¿no? Da técnica esta de entubado, preciosos que pertenecen á colección dos heredeiros dos fundadores de Faro de Vigo e solamente foron expostos unha vez. Teñen un tamaño realmente importante. Se empezaron a facer en Bélxica, pero co entrada da Segunda Guerra Mundial os últimos acabáronse facendo en Manises, en Valencia. Solápase o movemento modernista, o que chamamos Art Deco. O Art Deco xa non parte do naturalismo, sino parte das vanguardas que chamamos históricas, parte do cubismo, parte do futurismo, parte da abstracción geométrica, non? E aquí tamén os vou a poñer unhas pezas de dúas mulleres que son importantes dentro de a evolución da cerámica contemporánea inglesa. Una é Clarence Cliff, que naceu nunha ciudad importante, cerámicamente hablando, en Inglaterra, que se chama Stoke-on-Trent. De familia que traballaba na industria cerámica, empeza a traballar aos 14 anos, donde descubren as súas habilidades co pincel. Entonces lle dan unhas pezas de segunda para ver hasta onde ela é capaz de chegar. Ao pouco tempo estaba a seu cargo un taller de 60 persoas, donde as maioría eran mulleres e que incorporaban a 4 nenos. Vedes coa cafeteira da dereita, podía ser o matrimonio de Lanui tranquilamente, non? Vedes que xa o orgánico, o naturalismo do modernismo convírtese nunha abstracción, digamos, geométrica, non? Os vou poñer, veis, as asas en que se convertiron, non? En vez de ser unha cousa orgánica, pois son macizas e tal, non? Aquí tedes outra cousa dela. E outra muller importante foi Susy Cooper. Susy Cooper xa tiña unha formación académica e entrou, sempre se empeza máis ou menos así, a traballar na industria cerámica. Pero ela sí consigue montar un taller particular, un taller de autor. Como pasaba, como lle pasou aos irmáns que os contei no principio, a ela tamén queimouselle o taller. Era algo bastante normal naquela época. Incluso se chegaba a decir que un non era ceremista hasta que non se lle queimaba o taller.
cuestión dramática, por lo que eu nunca quisen ser ceramista, porque non sei se podía soportar a cuestión. A ela lle pasou eso, e despois deso tuvo que incorporarse nunha industria moi conocida como é a Westwood, ¿no?, de Stoke-on-Trent. Ao final acabou retirándose a Illa de Man e converteuse en unha diseñadora freelance e recibiu a orden do Imperio Británico. Quere decir que o seu traballo foi moi valorado. Vou a falar un pouco de escolas, non? O sea, remato con esta historia histórica, aunque isto tamén é historia, pero un pouco máis recente, porque tamén falábamos moito da Bauhaus. Non vou a falaros da Bauhaus en concreto, do que menos é máis, da relación entre a artesanía, a arte e o deseño. Me vou a centrar na parte cerámica da Bauhaus. Digamos que empezou montando o taller un personaxe un tanto decimonónico chamado Gerard Mars, e enseguida dous alumnos aventaxados como este, como Otto Leading e Theodor Vogler, que veremos despois, tomaron ao cargo o taller. O taller non era unha virguería. A cerámica dentro da Bauhaus tampouco foi unha cousa moi importante, non? Pero para nós, para os ceramistas, esa parte sí é importante. Vemos aquí na asa deste xogo de té como sigue o influjo japonés, non? Pero se hubo unha muller importante dentro da cerámica e a Bauhaus foi Margarit Wildenheim. Ela recolle, hai escritos que din que a especialidade de cerámica de Bauhaus era pouco menos que un forno e unha habitación, non? Entón, ela entra en relación ca a Royal Berlin Porcelain para, digamos, conquerir unha tecnoloxía que lle permita llevar adiante os seus diseños. Como era de ascendencia judía, os nazis, ela estaba casada con un alumno de Bauhaus, fuxiron a Holanda. Despois de Holanda, a presión dos nazis seguiu, trasladouse, logrou chegar a, como outros moitos, a Estados Unidos, e digamos que se centrou na zona de California, en un sitio que se chama Palm Farm, e que aí pasou o resto dos seus días enseñando o magisterio da cerámica. Era unha especie, empezou como unha especie de comuna de artistas, e ela levaba a parte de cerámica. Non só os alumnos facían cerámica na Bauhaus, sino que aquí vos presento unha especie dun profesor da Bauhaus, ben coñecido, como é Vasily Kandinsky. O director da Bauhaus, da época de Weimar, Walter Gropius, tamén fixo os seus pinitos en cerámica, como esta vasilla que se pode, vaisela, que se pode mercar hoxendía na tenda del Bobur, del Pompidou, en Francia, venden esta peza, non? Que se chama TAC, porque era como ele chamaba o seu taller, o seu obradoiro de New York. Unha vez pasada a Segunda Guerra Mundial, a Alemania empobrecida quere, digamos, recuperar aquel ben, non? Entón, logran montar o que se chamou Ulm, que foi dirixido por Max Bill, que era un alumno da Bauhaus. A súa trayectoria é corta e a cerámica é insignificante. Quere decir que Ulm se centrou moito máis no que se chamou diseño de sistemas e se centrou máis que na relación coa arte, se centrou na relación coa industria. É conocida, por exemplo, porque son os que diseñaron o anagrama de Lufthansa, diseñaron moito para Braun, para EG, e incluso fixeron os mapas dos metros, foron o que fixeron esos esquemas. Pero hai unha peza en concreto que a mí sempre me chamou a atención, que é este traballo de fin de curso deste alumno, non, que é de 1959, e que sigue, seguimos vendo en riba das cafeteiras de todas as cafeterías. Quer dizer, que é unha peza para mí importante
como pervive en el tempo, no tempo, e penso que seguirá por moitos anos, porque é difícil, digamos, reunir tantas pezas en tan pouco espacio, esa historia de sistemas de que les falaban. Vou a cambiar un pouco do tema das escolas, os vou enseñar uns cantos persoases que son que sonan dentro do diseño industrial xeral, pero que tamén tiveron os seus pinitos no mundo da cerámica, non? Como é este finés Tapio Vircala, que aunque a peza que coas que es comenzo a súa parte non é o máis característico del, para mí si sí é, porque cando eu me atopei en Vigo en unha especie de xollería que había ali en Marqués de Valladares que chamábase Torques, eu non hacía cerámica e me atopei con esta peza, me resultou moi curiosa como estaba aquel cartucho, non, petrificado, non? Digamos que non é, digamos, característica del, porque lo característico del son pezas moi sinxelas, non? Son pezas desnudas. Esta é unha peza cerámica, chamámoslle biscuit. Biscuit denominamos a porcelana cando non ten nada, cando está desnuda, non? Cando se respeta o material. Sabéis que é unha peza estemática, unha peza orgánica, non? De Eudora, de Hans Arp, por exemplo, de Henry Moore, non? Esta outra que bebe do mundo vegetal, non? Outro personaxe importante é Ettore Sosa, austríaco de nacemento, que desarrolla a súa carreira en Italia, é pai do que se deu por chamar posmodernidade, montou o grupo Menfis, traballou para Olivetti facendo a mítica Letra 33, para Lessi, Vitossi, bueno, unha carreira impresionante. Pois ten as súas partes cerámicas tamén, non? Bebe moito do Art Deco, das vanguardias. Por exemplo, isto podía ser neoplasticismo, o suprematismo, Art Deco, non? Sempre colores planos, líneas rectas, ácidos incluso, a veces. Outro personaxe importante é este xaponés chamado Sori Yanagi, fillo de Yanagi Soestu. Yanagi Soestu é o pai dun movimento que se chamou Mingei. Digamos que o Mingei, hai xente como reivindica como si fora o Arts and Crafts de Oriente, non? De Xapón, Corea e China. Sori Yanagi ten un traballo como é a cadeira Butterfly, que ao mellor o sona, esas inclinacións de volvoreta trasladouso nos seus obxectos cerámicos. Lle gustaba combinar a sencillez ca función e máis a beleza, non? Este é unha teteira del. Outro persoase importante porque traballou o tema da transferencia, non? Da impresión dentro de o seto de diseño cerámico foi Piero Fornasetti. Milanés, digamos que se centra nunha faciana, unha faciana de que atopa, ollando unha revista do século XIX, ve unha muller que era cantante de ópera que se chamaba Lina... Lina Cavalieri, perdón polo lapsus. Lina Cavalieri, e adopta como musa. Dice, me quedo contigo. E fai alrededor, consta de 350 interpretaciones de esta muller. Digamos que atunea hasta saciedad, ¿no? Aquí tedes algúns exemplos de eso. Pero a máis, digamos, ceramista tamén de todos estes grandes personaxes do diseño industrial sería Eva Zeisel. Eva Zeisel é unha muller que nace no Imperio Austrohúngaro, tamén de formación académica, pero seguida sinte unha atracción grande polo tema da cerámica.
e búscase primeiro en Hungría un oleiro que lle enseñe o oficio de cerámica, do torno, o traballo da roda. Posteriormente, trasládase a Berlín, continúa ca cerámica, por o empuxe tamén era de descendencia xudea, pois trasládase a Rusia. En Rusia xa conquire un afamado éxito, pero cae en desgracia porque foi acusada de formar un complot contra Stalin, ¿no? Entonces foi deportada, despois de moitos avatares, logra sair e refugiarse, como outros muchos, en Estados Unidos. Súas pezas son de un organicismo importante, ¿no? Dunha sinxeleza. E, como vedes, a outra estaba no MoMA, esta está no British, que decir que hoxe en día os museos, os centros de arte contemporáneo en Europa e no mundo incluyen dentro das súas colecciones unha parte adicada ao diseño, ¿no? En España vamos un pouco máis retrasados en este tema. Veres que os diseños dela son os diseños bastante vanguardistas, non, para a súa época, non? Non se centra exclusivamente no objeto de uso, sino en objetos. Isto, por exemplo, é un paramento interior móvil, digamos, unha especie de biombo, non? Bueno, vamos a deixar o pasado, vamos a acercarnos un poquinho máis ao presente. Me pareceu interesante poñervos un concurso de diseño cerámico, non? Entonces, temos este concurso centrado no desayuno, non? Que propostas hai por aí? Temos esta, que a mí me gusta, escollín algunas, porque, bueno, tiven que facer varios liftings en todo isto, porque o tempo, Carmen, me daba caña, eu decía, uff, Dios. Pero, bueno, esta es que é tan artesana, non? É tan sinxela. Son uns boles de barro roxo, con uns engobes, con uns persoaxes. Ten un ingrediente de que é o cómico, que a mí interésame moito os ingredientes que forman finalmente a peza, non? Entonces, eu sempre me imagino tomando un caldiño aí, intentando apurar, porque Hanging People parece que esos persoaxes queren salir, coño, e se tomas rápido, pois a mellor poden salir máis tarde. Bueno, vemos que no mesmo concurso hai outra proposta deste xaponés, que todo o contrario, non ten nada de artesán. Aquí a tecnoloxía rezuma por todas as partes, non? Quer dizer, que a beleza, pois, é cuestión de atopala, non? E de buscala, evidentemente, porque non é un problema nin de tecnoloxía, nin de artesanía, é unha cousa un pouco máis complexa. Hai xente que co xogo, non? Que propón un xogo como este esloveno, que, bueno, dentro do desayuno, pois temos que se o fiambre, que se o pan, que se a froita, que se a manteiga. Entón, ti podes xogar. O nome moitas veces nos descubre un pouco o significado da peza, Big Race, non? Ou ali desayunando e me fago unha carreira un pouco recobrando a niñez, non? Estas cousas que son interesantes, como esta proposta destas dúas alemanas, non? Falaba antes do tempo detido no cartucho de Tapio Biorcala, no tempo detido en unha peza que é moi sinxela tamén, pero que funciona moi ben, non? Igual que esta, de este arxentino, que era o título Avestruz, non? Esconde esa cabeza como avestruz, eu paso de todo e tal. Entonces aproveita esa idea, ese concepto para amoldar un asa totalmente elegante e que reforza o significado do título da peza, non? En un lado totalmente minimal, casi higiénico, encontramos esta proposta, non, francesa, non, elegante donde as haya, non, e realmente interesante.
A veces os diseños son complexos, non? Dis, pois fíjate esta lectura cenital desta peza que ves como a intersección do triángulo co círculo, cógela e sirve por donde quieras, non? La verdad es que propuesto como idea, como concepto, está moi bien. Despois empieza la cuestión de decir, coño, pero esto, el apilamiento que reservía es complicado, o incluso, joder, se puede romper y para lavar. Bueno, plantean cuestiones. Por ejemplo, esto ya es la de Dios, ¿no? Los americanos, siempre desmedidos, kitsch, que para mí el ingrediente de esta pieza es la provocación. Bueno, la provocación dice, bueno, este sería, no, sí, cógela como puedas, en vez de como quieras, como puedas. La parte cómica, entre comillas, que veíamos antes en Hanging People, este diseño tailandés, con lo mismo, con un elemento escultórico, en medio del contenedor también, oye, tómate la sopa rápido, a ver si salvamos a alguien de ahí. Pero si hay un diseño interesante para mí, este. Esto, coñecedes os famosos botixos de Roda, alfarería tradicional, non só galega, sino en algún do estado tamén, de Roda ou de Timón, esa peza central, non? Pois se colle ese elemento, se lle quitan o bico, a asa, o pé, e se redimensiona para que dentro del poda acoller a manzáns, mandarinas e tal, non? Entón, digamos, unha relectura dunha peza tradicional que, en realidad, o botixo de Roda non é unha peza que tenga utilidade, sino que é unha peza alfareira, pero de adorno. En este caso, se lle dá unha utilidade e unha plasticidade, porque eso, por exemplo, xa non, o fruteiro xa non está en riba da mesa, que ocupa espacio, senón que pode ocupar a parede e, ao mesmo tempo, é un elemento bastante plástico, ¿no? Que, é dicir, que como elemento decorativo, non solamente como elemento útil. Deixamos o concurso este e vamos a centrarnos, se vos parece, un pouco no diseño cerámico en o noso país. Hoxendía, a xente, pois, os meus alumnos, entre eles, solen ir ás múltiples fábricas de cerámica que pecharon pola crisis e coller moldes desas factorías e, digamos, que releer o que ali había, darlle unha nova vida. Esta parella, Dani Gantés e Cris Toledo, foron os primeiros que empezaron con eso que lle chamou o proxecto Revival, ¿no? Facer revivir outra vez as pezas que estaban condenadas ao ostracismo, non? Entón, a vez, taparon a parte de enriba e abriron un pequeno burato para meter unha... Pode interesar ou non, pero o concepto, en realidad, é o que me parece moi interesante. A veces, a proposta é totalmente humilde, non? Como esta peza alfareira que nos resolve o problema das bolsas, non? Esta peza de Martín da Zúa é unha peza moi premiada porque, digamos, que é unha relectura de o botixo, non? Parte de unha hibridación entre o botixo e o tretrabric, con a necesidade de que se poda meter na neveira. Entón, respeta todos os principios do botixo, que o non vai vidriado, ou solamente leva vidriado a parte de arriba, a parte do bico e a parte onde entra a auga, non? É producida por Aguadé. Digamos que moitas pezas os mesmos autores son os productores. Outras veces son diseñadas por uns e producidas por outros. Jordi Aguadé nos deixou o ano pasado e foi o primeiro que se acercou aos restauradores, á cocina, ¿no? Establecendo unha relación entre contenente e contido que hoxendía se leva moito, ¿no? Él foi o primeiro. Unha das novas propostas que hai chamase Aparato. Que hai detrás de Aparato? Pois detrás de Aparato hai unha familia de alfareiros cataláns
que o seu fillo, taller Xavier Mañosa, foi a estudiar diseño industrial a Berlín e cando voltou decidiu releer toda a alfarería da súa familia. Entonces vedes aí botixos ensamblados, non? Bueno, están funcionando moi ben, os pongo, non os quero aburrir, por exemplo, este escaparate da firma de Luxo Hermès, non? Pois foi hecho por aparato, non? Simplemente son unhas pezas de barro roxo que forman unha celosía con un reloxo e onde están esos algúns objetos de luxo. Hai xente que relee aquela historia modernista ou arts and crafts do revestimento, pero que digamos que lle dá un pase da rosca aos motivos, non? Pois unhos motivos pois un pouco, chamémoslle pop, non? Son unha parella que traballan en de Girona. Os poño un par de imaxenes. Jaime Ayón, digamos, el máis exitoso de todos os de la nueva generación. Hizo este diseño dentro de lo que llamamos toy art, ¿no? Digamos que era arte feito por xoguetes, moi kitsch de Dios, e que, bueno, que llevai moi ben. Incluso en Xapón, que é o paraíso da cerámica, pois lle encargaron a empresa Cutani esta pequena botelliña para saque, non? Quere decir que... Guillem Ferrar é un home que ten un proxecto moi interesante. Por exemplo, poño esta peza porque me parece que recolle o principio da Bauhaus de menos es más, non? Quere decir que aquí o único que hai é unhas partes deste diseño modular de Chan, que lle cambiamos o material, cambiamos a arxila vermella por loza. E con ela podemos conseguir a posibilidad de expresarnos. Pois poñer algo encriptado, menos encriptado. Entón, ese xogo tan sinxelo pareceme moi interesante. A este home lle encargou a Generalitat pasarse por los talleres alfareiros que quedan en Cataluña, digamos que traballar codo a codo cos alfareiros intentando que vexan, respetando a tradición, respetando os motivos, non, característicos de cada unha dela, facer evolucionar. Por exemplo, neste caso, na alfarería de Breda, simplemente unindo dous textos con os chorretóns dos vidriados moi característico da alfarería, pois se consigue leválo a isto, ou os famosos canecos ou quentadores, non, facerlle un trueque e darlle pois outra vida, non porque a outra vida non estuvera ben, sino porque a veces as cousas esgotanse e necesitan evolucionar. E os alfareiros, a transmisión da alfarería é lenta. Entonces é interesante, xa vos digo, dendo respeto, o traballo conxunto, non, entre diseñadores industriales e alfareiros e todo. Aquí veis estos petos, estas huchas, pois recolle eso, cando tiñamos que romper o peto, pois aquí te dicen, coño, vamos a rompelo desta maneira, xogando os bolos, que dicir que hai unha parte conceptual que é interesante. Este é un deseñador industrial catalán que traballa en Hong Kong, que fixe un traballo moi interesante que foi facer unha taza un día e durante un mes se tirou diseñando tazas. Vou poñerlos algunas porque... Entonces ves como unha taza normal convírtese en unha taza bañera, unha taza normal convírtese en unha, chamémoslle, maternidade. E si queres pedir un café doble, te o poden poñer en unha taza non de café con leite, sino unha taza sobredimensionada, non? Entón, a min ese xogo me parece interesante. Xa vos digo que todo é moi, moi relativo.
Jordi Aguadé, que foi o que morreu ano pasado, vos expongo un par de pezas del sumamente elegantes, como é este plato, que xa me imagino algo dentro que ten que ser moi bo, porque moitas veces o continente é máis importante que o contenido, pero en este caso o continente é espectacular, o sea, o que se poña dentro ten que estar acorde con él. E poño esta peza porque foi unha peza tuneada, hoxe en día se fusila todo, non? Pero esta muller foi a primeira que hizo, que fixo este ampliador de voz de móvil, non? Entonces a Nuria Pié me parecía que tiña que romper esta lanza en favor dela. A relación, a funcionalidade da cerámica xa me queda pouquiño, non sei se vos estou cansando. Non. Mellor así. A relación da cerámica con o gran volumen, o volumen habitable, é moi longa, non? É dicir, dende o neolítico, o home leva traballando cerámica e a cerámica leva reinventándose desde aquela época. Hoxendía volve a estar de moda, xa estuvo de moda antes, foi esquecida. A relación é dende o neolítico. Os pongo esta construción porque a cerámica en a arquitectura pode ser oso cando é estructura, pode ser carne cando é recheo e pode ser pel cando é superficie, non? Entonces esta peza reúne todo, non? Podía poñer algo máis antigo, pero é que le tengo un gran cariño a esta mezquita, que é a construción máis grande que temos no mundo de adobe. Recollendo ese tipo de construccións que hoxe en día reivindican a arquitectura sostenible, todo isto, tal, hai unha arquitecta hindú, Anupama Kundo, que fixo un orfanato en Pondicherry, na India, no cal construíron con adobe as distintas estancias do orfanato e posteriormente plantaron de lume. Digamos que está a medio camino entre o adobe e a construción, por exemplo, de ladrillo, non? Que se consigue con isto? Pois se consigue unha perdurabilidad muitísimo maior, non? Porque digamos que a peza non está totalmente cocida, pero si aguanta muitísimo máis e agora de restauración permite tempos máis amplios. Xa sei que isto vimos 25.000 millóns de veces, pero tiña que ponelo. Asumo a responsabilidade. Gaudí aportou color, Gaudí aportou fantasía por medio da cerámica á arquitectura. Aquí temos este exemplo como as vasixas, pois, es que parece que é unha cousa de Alicia en el País das Maravillas. Esas escamas, ¿no? Bueno, a casa, esa casa Batlló, ¿no? E incluso este o patio interior da casa Batlló, ¿no? Quer dicir, con esta atmósfera tan mediterránea, a sostenibilidade de utilizar produtos de segunda, ¿no? E ter a desfachatez de compaxinalos con un orden, digamos, relativo. Eu estou convencido que se as nosas patios de luces foron tratadas como este, a nosa calidad de vida sería muitísimo maior, porque son unha verdadeira guarrada, normalmente. E cando veixo isto, a verdade, digo, joder, que sorte. Bueno, hai moitos exemplos da relación de cerámica ca arquitectura. Aquí non está como pel, sino está como un bosque de columnas. Este é o pabellón español da Feria da Auga de Zaragoza, ¿no? Entonces se generou este bosque de columnas un pouco para defender o contedor de cristal que está detrás desto do sol e máis do vento, ¿no? Foi construído, foi diseñado por Plácido Mangado, pero
cerámicamente foi construído por Toni Cumella, que hoxe en día é unha eminencia a nivel mundial. É fillo de un renovador da cerámica contemporánea en España, de Granollers, Antoni Cumella, e o seu fillo xa está, o sea, que xa hai tres generaciones. Esas columnas salen de unha lámina de auga, ¿no?, que por capilaridade absorbe a humidade, generando unha atmósfera moitísimo máis fresca. Esta proposta, digamos, marciana, porque a verdad parece unha nave, é unha casa unifamiliar de Girona, en concreto da Empuria Brava. Ten unha parte de cerámica moi interesante, por suposto feita por Toni Cumella, pero resolta pictóricamente por medio de action painting como Pollock por Frederic Amat. Vou ir un pouco máis rápido porque senón me parece que me quedan un poquito. Este contenedor tan bonito é feito por estes dous arquitectos argentinos afincados en Boston. Ese cor verde é un oribe, que é un esmalte tradicional xaponés que reforza o uso interior, que é porque é un museo de arte asiático en Saratosa, en Florida. O problema de o anclase de cerámica en arquitectura hoxe en día evolucionou moitísimo co tema das fachadas ventiladas. Antes había un problema cos morteros, algúns non conseguían unha durabilidade, pero hoxe en día pódese anclar na superficie dos edificios pezas moi grandes, non? Con unhas formas que sobresalen del plano bastante. Bueno, non me quero liar máis. Este é un exemplo de unha arquitectura interior de Frederic Amat, feito por Toni Cumella, e é o interior do Teatro Llure de Barcelona. Quería dar unha pincelada disto. E xa por último, agora sí, quería ir do macro ao micro. Entón, o micro da cerámica sería a joyería. Vou ir un poquinho rápido. Temos esta taiwanesa, Sulimbu, que traballa unhos módulos estratificados en porcelanas tinxidas, que despois va, digamos, quitando ojales e va saindo as distintas capas e os distintos colores. Aquí tenemos outra peza coa mesma técnica, pero con un engarce totalmente distinto. A xoyería ou cerámica hoxe en día pode ser de pasarela, non? Esta francesa, que ten un traballo moi interesante, non tan de pasarela, pero non sei, quería poñer cousas que foran un pouco, que se saliran un pouco da normalidade, non sei se é un acerto ou non, vosotros diredes. Gesine Hackenberg, alemana, pois tamén utiliza o cotidiano, pero con tecnoloxía láser vacía, unha serie de pezas que ela despois leva ao mundo da joyería, pezas conseguidas en chambos, en anticuarios, con unhos resultados realmente interesantes. Os meus alumnos o intentaron moitas veces con brocas de diamante e tal. Non, isto ten que facerse con tecnoloxía láser, senón non consigues a limpeza que isto. Trinidad Contreras é sevillana, traballa en Barcelona e combina o coiro coa porcelana con algúns guiños eróticos e foi seleccionada no Premio Loeb, que é uno dos premios máis importantes que hai hoxe, non solamente en arte e artesanía, chamanlle artesanía contemporánea, e foi a única representante española na exposición final de Seúl. Unha rapaza estupenda. Selengozús, turca, bueno, na joyería cerámica non solamente está cerámica, sempre se combina cerámica con outros materiales. Antes era coiro, ora é metal, a veces é plata. Sabedes que a inspiración pode estar en cualquier lugar. Esta muller a encontra no órgano sexual femenino. Son piezas complexas producidas pola antigua factoría de porcelana de Bernardó, en Limoges.
Teri Tolvanen, finlandesa, recurre a seu entorno, aos bosques, para facer as súas propostas. Algúnha vez mezcla os materiais, a porcelana, co camadeira. E, por último, o anfán terrible do diseño de joias en cerámica, que é o holandés Peter Hugeboom, que construye un tecido a base de módulos pequeniños, como si foran degradaciones, non? E cosas moi complexas, que incluso os vou poñer a última e con isto remato para que vexades como quedaría isto na realidade. Gracias por a vosa atención e perdoade se me he extendido, pero... Bueno, muchas gracias por la conferencia, que ha estado muy amena. Y abrimos el coloquio. ¿Quién desea preguntar alguna cosa o decir alguna cosa? Pues nada, eu dar as gracias porque me parece un percorrido maravilloso, non? Eso de cando falamos de cerámica, eso de aclarar, non? O paso entre o que é artesanía a arte, ese xogo entre unha cousa e a outra, entre a artesanía e tamén a industria, non? E todo eso que nos fostes contando, aí me parece realmente unha maravilla. E o que vexo é que, bueno, empezabas por Reino Unido, por aí, e rematastes moito en Cataluña, non? Dá a sensación de que hai como moita tradición dentro da sociedade catalana e dentro da súa arte pola cerámica, non? No, eu de vez en cando alguna cousa que día inmediatamente atraía aquí e pensaba en algo de Sargadelos, ¿no? Que tamén seguramente pudestes decir que igual podía ter un lugar, ¿no? Cando falabas das xoias ou cando falabas de alguna cousa, pero o que che quería preguntar era por ese peso da cultura catalana dentro da cerámica. Bueno, la verdad es que planteéisme cando empecé a construir o relato, decidí non meterme en Galicia, por exemplo, porque senón tiña que abrir outro apartado. Non é porque aquí non teñamos nada, vamos, eso sería mentira. O que sí tamén é verdade é que a nosa infraestructura é moi pobre. É dicir, a nivel de escolas, por exemplo, eu que me dediquei 36 ou 40 anos a enseñanza, o teño moi claro, non? A nivel de infraestructura xeral, de escolas, de concursos, de espacios expositivos, da aceptación da cerámica na sociedade, non? Aquí, primeiro, cando eu empecé a traballar, cando falabas de cerámica, pois decías, ah, pero ti non faz botixos. Dicían, non, pero fago cerámica. E despois do botixo pasou a Sargadelos. Quer dicir, que a cerámica de autor... E hai xente nova moi interesante, non? Pero non quería meterme aí, porque xa tiven que quitar daqui a de Dios. Co que ti me dices es que, claro, eso se o pasamos o campo de Cataluña, o de Valencia, o de Madrid... Claro, es que os renovadores da cerámica contemporánea española non estaban en Galicia. Nos temos aquí a Xavier Toubes ou a Elena Colmeiro, non? Que son, digamos, os nosos renovadores, pero en toda esta xente estamos falando de moitísimo máis atrás. Eles teñen, eu lle decía aos alumnos, nós non temos unha asociación de ceramistas galegos. Eles teñen unha asociación de ceramistas cataláns en cada, digamos, na Garrosa, non Alto Ampurdá, no Baixo Ampurdá, e incluso unha asociación xeral que engloba a todos. Claro, eso te dá un pouco, é unha revista, nós non temos revista. Non quero dicir que non achamos evolucionado, porque sería mentira, pero tampouco teño que decir a realidade, non podo... Non sei se contestei. Alguén máis? Grazas pola charla. Sería moito pedir se tens unhas imaxes da túa obra. Nos podrías poñer? Es que teño, pero non sei se se pode conectar aquí isto.
Bueno, sería, mira, teño unha páxina web que se chama miguelvázquez.com. Hombre, que aquí o que hai, aquí non está todo, claro, non, porque aquí hai dende 86 ao 2000 e do 2000 a 2016. Quer decir que as últimas. Vamos a ver. Bueno, isto é unha peza, chamase mutación vírica 3, non? Porque hai mutación vírica 1, mutación vírica 2, é unha peza que colga do teito. E ti vas por debaixo vendo a peza. Entonces hubo un anterior en que esas pezas estaban na parede e ti estabas dentro da peza. E aún parte do chan. Eu traballo con un módulo orgánico moi cerámico que é o churro, non? Que nos chamamos o rollo, é como se construyen as grandes tinajas, é como se construyen as esculturas en baleiro. Non sei se podo ir por outra, pero cambiar un pouco a temática. Bueno, estos son os pezas planas que eu chamo stone papers, non? Que son, vamos, planos de porcelana, pero infinitamente delgados, e teñen por riba unhas intervencións feitas como a pincel e a veces con calcas. Digamos que traballo moito o orgánico, non? Na outra época era máis xeométrico. A ver que hai por aí. Es que aquí non vexo moi ben. Bueno, estas son pezas. Isto lle chamo toys. Están sacadas de fotografía. Esta, por exemplo, é unha fotografía de unhos gipsis, de unhos gitanos. Esta é dunha de Arroyo, que está vestido de Mickey Mouse. Eu fago unha... A ver outras cosas que hai por aí. Que? Na flecha como? Ah, bueno, esta é unha intervención no Parque de Castrelos, de unha peza que sale do chan en forma... Esta está basada nas lampreas. Son pezas moi pesadas que salen da parede, igual que esta, que é unha peza... A veces incluyo outros materiais, como este caso. Esta serie chamalle víricos. Ainda había chegado COVID, e non sei por qué. Me estaba adelantando. Aquí, por exemplo, hai outro material, que é o aceiro. Este está no Museo de Diseño de Barcelona, no JAP. En a colección. Esa é unha peza que lle teño moito cariño. Bueno, esa peza central, que a peza cerámica ten medio metro. Esta, por exemplo, é a mutación vírica 2. Esta é unha pared de unha estancia de 70 metros cuadrados por 3 metros de altura que ti entras dentro da peza. Eso es estando dentro fotografiando unha das paredes. Aí tiven que utilizar os alumnos como mano de obra, porque son miles e miles de elementos. Hubo que taladrar toda, poñer un forro nas paredes e taladrarlo todo e despois meter todos os chintófanos esos. Bueno, aquí estas pezas chamolle virus do otoño, porque é unha mezcla de cerámica con materiales de poda de distintas
de distintas podas. O sea que por aí a veces fago cousas moi pequenas, como todos estes bocetiños pequenos. Esta daqui é a mutación vírica 1. Está no chan, esta, non? Estas pezas as fixen en Xapón para unha exposición que tiven en Tokoname. Sabes que é un pouco manga, non? Digo eu. Aí atopei como material así non cerámico como unos aramios de bambú que se podían traballar como si fora perfectamente o alambre. O estes, como non se podían llevar as pezas a Japón, que era carísimo, pois as fixen ali. Mezclei porcelana e plástico porque me parecía unha contradición. E a verdade es que non hai tal contradición porque levanse bastante ben, non? Digo eu, a mí me parece, polo menos. Este participou unha exposición que se chamaba Proyecto Neuston, que era o ano europeo da ciencia, entonces dende o CSIC, nos convidaron a unhos cantos de distintas disciplinas a traballar con investigadores do CSIC. Eu traballei con Antonio Figueras, que é un experto, bueno, o vistis pola tele con isto do COVID, é un experto de enfermedades do mexilón. E foi bastante gratificante, eu baixaba a Bouzas e veía polo microscopio, me levaban á sala de Plankton, que me parecía unha instalación, decía, isto hai que leválo ao Centro de Arte Contemporáneo que está aí na Rúa Príncipe, porque e tal. El viña ao meu taller e decía, joder, e isto, pero si isto é un estafilococo del no sé qué. E eu decía, joder, Antonio, pero no, isto yo pero non lo viste en un libro, dije, no, joder. Así que foi interesante, se expuso no Museo do Mar de Vigo e despois foise a por aí, a Glasgow. Esta, por exemplo, é unha mezcla con esa escobilla e con que se limpian os toneles dos barriles do viño. Sabedes que é un mundo orgánico, a veces hai un diálogo entre dúas pezas con esa parte de cristal, non? Isto que se chama unha posta, que para controlar a translucidez do cristal. Estuve traballando cristal na granja de San Ildefonso, en Segovia. A ver, este outro diálogo. Esta é bambú. Bueno, non sei, non me quero estender, porque supoño que era isto o que preguntabas, porque senón é unha chorrada, eu non vin a falar da miña obra. Sí, eu quería preguntarche pola utilización aquí en Galicia da cerámica na construcción. Si realmente os arquitectos son coñecedores, supoño que sí, da utilización da cerámica e do diseño cerámico nas vivendas, na construcción de edificios, etc. etc. Como está eso aquí en Galicia? Que perspectivas de eso? Bueno, si falo a nivel industrial, non a nivel artístico, non? É dicir, hoxe en día, en Vigo polo menos, as fachadas ventiladas en cerámica florecen, non? É unha pena, pero non teño... O último traballo que fixen foi sobre esas pezas industriais, as fachadas ventiladas, que estaban revestindo un edificio ao lado do meu obradoiro. Entonces eu sigilosamente lle collía, era na época do COVID, non había nin dios pola calle, tal, collía esas pezas e as interpretaba, pensando en unha posible
igual que hoxendía o urban art está de moda, ¿no? E interveñen as fachadas do edificio, alguén en cerámica puidera intervir desta maneira, non na propia fachada, pero xerando unha fachada ventilada, ¿no? Non sei se algún día o veré. Teño alumnos, exalumnos arquitectos que lle faleu do tema, por exemplo, Irisarri e Lupe, que son arquitectos que teñen obras interesantes. Lupe foi alumna miña. Sempre me fala do problema dos promotores, porque isto é un... Claro, as fachadas ventiladas teñen un coste, pero se aínda por riba ti intervés en esa fachada ventilada, o coste subiría moito. Entón, a nivel industrial, sí, pero a nivel artístico, que eu coñeza desta nova maneira, non? Quer dicir, que non o seto pequeno con mortero anclado á parede, sino destas novas propostas que se ven hoxe en día, non? En Galicia eu non coñezco nada. Non sei, o mellor as hai, cuidado, que non coñezco todo. ¿Alguien más? ¿Alguna pregunta más? Bueno, pues muchísimas gracias. Gracias a vosotros. Y cerramos esta sesión.